Moi boas galegos e galegas falantes que nos estedes a ver neste o noso terceiro reto que finaliza coa nosa tanda de vídeos destes 21 días co galego e máis. Neste vídeo, o último, imos a relacionar as cancións da actualidade coa lírica trovadoresca do medievo. Esperemos que vos guste. O gran misterio da cultura galega son os trovadores. Nomes como Martín Kodak Soares Nunes converteronse en mitos, aínda que moi descoñecidos biográficamente falando, xa que formaron parte da época de maior esplendor da literatura galega, a lírica galaico-portuguesa. A finais do século XII e prolóngase ata mediados do XIV. Aínda que o programa educativo profundiza bastante neste tema, moitas veces esquecémonos deste importante legado. A finais do século XX, un grupo musical galego chamado DOA levou a cabo unha recompilación das cantigas medievais, combinándoas con estilos musicais como o folk. O seu debut en 1979 causou unha gran sensación na audiencia europea, que nunca antes escoitara nada parecido. O disco que os fixo pasar á historia titulábase O son da estrela oscura. En el podemos atopar cantigas de Alfonso X Sabio mesturadas con sons electrónicos, gaitas e instrumentos indios. Entre os seus temas atopamos documentos do Códice Calistino, o que engade o estilo propio da época ás súas partituras. 32 anos despois, DOA segue a experimentar no marco da reinterpretación da lírica medieval, co seu novo tema A fronda dos cervos. Neste, os cervos representan o amor e o erotismo, así como a natureza representa un lugar idílico e fantasioso. No seu tema do ano 2011, Levouse a Fermosa, reutilizan a destacable cantiga de Pero Meogo, Levouse a Lousana, Levouse a Belida, incorporando unha nova música e realizando diversas alteracións na letra da mesma. Levouse a Lousana, Levouse a Belida, baila barca veloz na fontana fría, le da dos amores le da. Levouse a Fermosa, Levouse a Belida, baila barca veloz na fontana fría, le da dos amores le da. Levouse a Fermosa, Levouse a Lousana, baila barca veloz na fría fontana, le da dos amores le da. Outra mostra da modernidade dos creadores medievais é a cantiga Porque no mundo mingou a verdade de Airas Nunes, que os membros de DOA califican como novedosa e como a primeira canción de protesta da historia. Este tema non requeriu un traballo de investigación tan complicado como que requeriran outros, xa que a canción xa fora musicada a finais dos 70 por Xosé Quintas Canella. Aquí dixémosvos un pequeno fragmento da canción.